hostia, pues una cosa. Está todo xundo, entende? Que por iso, mira, non é che, o que presente, un vai ao Outeiro, un vai a Pano, un vai ao Casco, un vai a tal, un vai a tal, aí dentro de 2 anos hai 5 días que deixaron o fútbol. Sí, sí. Léase da Becerías, léase a Levanza, léase a Jaco, léase a María Santísima. David nos enganchou este ano, apenas. Claro, es que deixo no tamén o fútbol, Mas aí como é, estaba aquí mal. Se tiñe que desenganchar, e que nunca non empezaba ningún. Ao final vais a enganchar en diciembre, falou Mike con el. Evidentemente non vou deixar, bueno, eu vou recomendar ao clube, non deixo 5 fichas libres para futbolistas que despois non a ver. Entendes que de todos os equipos, joder, mellor hai un proxecto de futbolistas, imagínate, como Amadeo Mosca, pues ese equipo tamén se vai buscar unha copa, joder, pues mira, perfecto, entendes, se ten aquí continuidade, fixo números, esta vez o que es Javi, lo que es Javi, en medio centro un equipo destes, é mal, despois de máis. Javi Reis, bueno, por aí, soltero por aí, Chico Marcos, soltero por aí, ese chico, entonces xuntiños van a facer competitivo a un equipo, entendes? Porque veñen acostumbrados a traballar con certa regularidade, é mellor en eles, é mellor o equipo, entendes? E non ano 2, porque tens un equipo na preferente, da igual, sexa Pana, por ser na preferente que compite, entendes? Vamos Julio, vamos Xavi, arriba, vamos, vamos. Marcas, Iván, vamos. Más presión. La temporada fixo, claro, non sei se estuvo a plantilla. Márquez en Coruña, Márquez de Maris. Que non estes desenganchados, están enganchados. Márquez estaba outro mosqueado. Buf, o ano pasado pensei que me comía a cabeza. Sí, joder. Contei ao club antes de ver que viñes. Que tens que entrenar con o equipo da Coruña, e que tens que ir un día con o outro. Os outros dos tens que entrenar fora, a ver que chido. Para esta competición, se non estás en un par de días, non vai todo ano. Enganchado, para vamos, non sirve competición. Esta competición non sirve para nin para esta competición nin para o futbolista, Por moito que, no mellor dos casos, un futbolista son, pois, sí, vai chamar un equipito, e busca un xente para traballar lá, tal, sí, pero acabas que desenfando o grupo, tío. En este grupo, é dicir, esta competición vai dar cada deles, unha competición que exixe, entende? Virtual de Coruña, 4 días. Sí, porque el último ano hai que poden estar fora, son Veiga... Javier Rey... Palas. Palas, sí, móvil, ¡fuera, joder! ¡Fuera!
¿Qué he dicho? Oye, Sí. Gabri marcha. Presto. Quería facer Inés, pero creo que non lle daba. Alguén do seu pai. Quería a Inés, pero iba a ter que ficar con ela. Ahora lo comento hoy. Ah, mira, te puse de carácter de prensa. Casi todo el día. No se me va a hacer. Es que no, no, que yo no tengo que ver. Fue con Inés, no, no, yo mandé un mensaje. Si tener los niños no cuentan Pillaron. Claro, lo pillan porque a social calcara que lle digas caranca, vai ser social uns números todo. Claro. Entonces, no, somos explicables, no, a mí no te siento nada. Bueno, tío, controlo. venga, para dentro. No, daquela mellor non, chamou na ele o mellor, chamou na Manolo ele o mellor. No? Dice, mira, sábate, ya te imaginas. Pero eso me cae bien así. Pois aí na reacción visto nada bom, eu vou cuidar hoxe de xache. Todos os días, hostia, un postre de calanca, sabes? De que va? Está aí, chiquillo, está aí, no de Bizarreta, o que? Joder. Sí. Sí, sí, claro. A ver que con que nos deleita el lunes. Estaba pensando, repensando. Cabeza clara, cabrón. Uy, cuando habla, has pensado en lunes. ¡Apoyos! ¡Apoyos! Que chaval conmigo. No, normal, que chaval con 10 pesos. ¡Sí!
Buena. A la izquierda. Vamos hoxe ali para cerca da tua terra e vamos tocar a pastoriza. Un pouco leva unha raza, non é? E que non tocar hasta traballo. Os equipos que nos sorprendemos efectivamente, pensei que iban a competir por arriba, además mantienen o mismo bloque. O bloque, incluso ninguén está... Roy está... Bueno, o Ribeiro está estudiando. Eu digo, bueno, claro, falando así que estaban luchando, non nada moito menos que o ano pasado. Claro que sempre parecía, sí, sempre parecía que ahora que o ano pasado estaban arriba en timba de outra maneira, que victorias, tamén non estaban a baixar de llave, claro, por suposto. Pero bueno, sobre todo as dudas que se xerou na portería. Bueno, hostia, digo, pode pasar por un momento, hostia, pode pasar por un momento malo como todo, non entende? Pero tiñades De nivel de porteiro, primeira. claro, tiñades porteiro de primeira con suficiente. Pero bueno, acomodarnos e pensar que íbamos a sacar, é dicir, se os veñen os problemas na casa, debes ter feito iso, non, ahora estás esperando que che vai o teiro para que che... Vidilla. Vidilla, entendes? Que ganas fácil e tal, que ganas finalmente, e dixo, mira, ganamos yo o Cerro e o Foz na casa, ahora esto... Pero bueno, si eu xe chegar dos que pensei que iban a estar arriba. Este ano xa non queda, non? Tuve problemas que foi máis a xente, teñen problemas para buscar os objetivos. Vale, ficaron dous en casa, o Pancho, o Pancho me sempre así con o golpe, o sin meter e ahora que está facendo esa línea teu centro, que deixou no objetivo este ano, pero bueno, que deixou a Pancho, non sei que ten ben seguro que como que intentan, dixo, que é un futbolista de especial, eu noutros anos con este equipo disputaría por aguantar pouco máis. Estás a mitad da tábua, así, de fundo e fan de chismo, nada. Os que están arriba, o Uriano aquí, un equipo pesado, pero pesado, de amigos que na Liga do ano pasado non xogan nada, Na Liga do ano pasado, o Uriano este día vamos, es que... San Miguel, exactamente en estes. Naquele equipo outra cosa. Home, el ben, pero bueno, é dicir, non ten un nivel de exigencia de todos os días aperta. Pero non sei Era con él, no, ben. se quedaba eso, non podía vivir a Lugo, xa. Pero a esencia está no lugar, a teta para arriba, boa. Nos podemos sentar aquí, era que se aprecia máis comunidade, pero cada pouco que nos vai contando na redonda de casar, para que se tuve en comercio, pero bueno, la mitad para arriba a pasar, sobre virtual, como tú dices, que las matrimoniales, ese raposo que estaba en el momento de la academia, la pasar, es un partidazo, é que é espectacular, además é un tipo que non para. Ao lado da Castilla, recuperaba el todo, esa partida que estuvo recuperando, que tenía unha pregunta. Dani Galán, Dani, preguntas en medio centro cando subía, pero resulta que uso moi cambio. Dani que de media punta ou de media punta libre, con Villa de Sala de Caracas, que van son para bueno, está o Mar a dereita, na esquerda van a cambiar a Tabos, Diego Tabos. O fillo do Portillo, para este de Tabos, Dieguito, un xogador de fútbol sala este, sabes?
estaba. No, estuvo aquí sempre, na categoría base, ahora sí. Futbolista espectacular, unha boa condición técnica, anímicamente ves que non baixo tamén, e depois arriba está Simón. Este ano está facendo goles as gallas, gustame, bueno, está David que non é, bueno, Simón e Carlitos, son os que internan apuntar arriba, están rapidísimo, pequenino, caletitas, pero bueno, no, vai a ser un equipo, pero de demais, se chega máis, porque está, bueno, Mila, a Mila o que pasa que Mila se chega, creo que se está tamén, podeuse sin oportunidade, en fin, podeuse Alberto Prado, deixou todo, sabes, teña a rodilla jodida, pero deixou todo, ten unha distensión aguda da rodilla, xa ten a rodilla como tiña máis unha rotura de rótula, unha fragmentación da rótula, que interviu de xeso cada claro, un equipo que se ten a como a traballar, se traballan todos, sempre aí. Entón non entrenaba en un mes que estuvo aí, que tiña máis exigencia entrenando, vale. Mais que non para un club non para coido tamén dice que morre. Despois de preferente a los que caen hasta la hora que por ir ahora escollar Lo que pasa é que tamén escollaron algo posado, non? Claro, o chantado é máis por arreos que por continuidade. Sí, por que foi. Marcando nos últimos minutos, marcando un jugado. Sí, sí, non, é dicir, a mí é un equipo que o ano pasado sorprendeu-me gratamente, despois de ver na primeira, xogamos o segundo partido en Caguaro, bueno, e vini flash defensivamente, pero bueno, da media para arriba tamén lo pagué mal, foi a da primeira parte, non ten. O Reiro, o Mosqui, estes son os cuales tíos, este ano con Basa tamén, ou Basa, o ano pasado que tiña Ríos, pero bueno, Ríos tamén para que tiña, non está máis que todos que non tiña Ríos, pero bueno, traballamos a nivel de Leviat contentos. Despois foi aparecendo o medio centro, non me acordo como se chama, tío. O medio centro, hostia, na segunda parte, na segunda volta, vino contra nós, e máis un par de partidos, e foi máis contra a Mila, e gustou moitísimo. O medio centro despois, con o creador, posicionado, además non é, físicamente non é un tipo justito, máis ou menos, pero xogando ali, sabes? Non é, hostia, que lindo. Despois un equipo, a todos moi solidarios, defensivamente non se liaban, que antes trataban de xogar unha pouta, e dixen, mira, se chega o balón claro aos medios, ben, se non, entendo, non como tiñan un mostro, tal, xa apretaban a correr. E os tiñan claro para onde servían un balón, servían un balón aos extremos e a corremos. Pero, bueno, despois, se tipo, unha rapata de terriña, xa en unha categoría que lles exixe, a mellor se quedan na primeira, a mellor este ano e pasaba a mellor moto, como o Postericense, sabes? Postericense, que decía a Fito, que digo, hostia, mira, se me dicen, porque evidentemente un equipo de xente de casa, que bueno, pasado estuvo cerca, foron os 3 ou 4 equipos de arriba que estuveron competindo con ele, que eres o mesmo lugar. Nós que estuvemos competindo con vos este ano xa partimos a base de que no, era imposible estar, digo, bueno, pues a ver como está eso, Burela, si hai temeros, pero vos pensei que iba a apurar máis e máis. Nos ia, relajamos, para o entrena, pero a 15 horas sobre la 5. Máis igual. Además están queimados en el partido. ¿Sí? Deben de ser dos dalí de las vacas sagradas. Bueno, non sei se me roban a mancarnos ali. Sabes que foi Papi Michel, non? 3 horas. Sí, sí, sí. Padrazo, ahora. Ahora que ya Frazao se quería súa sonrisa para ele. Sí. E a muller tamén. Tamén así agradable.
Bueno, pero bueno. Realmente non fala con Julio, con Jaime, cando dicir non tampouco. Hostia, macho, que estuve en esquina en julio, hasta o vi escapada, cando foi de do... Bueno, matou un que estaba en estaría partida de ver, Paco. Morreu de infarto. Era un dos directivos deste, estaba en Sintra, que decir de Ludrigo, non nos chama indo para Castro, antes de chegar ao Luxo, naquela recta que hai, onde hai un restaurante na esa dereita. Aquela Teixeira. Teixeira, non. O tío, vamos, era o alma mater de hostelería, morreu de infarto, xa se operara por morreu de infarto en unha vida de 26 anos. Estaba na Mariñas, tenía aí de vacacións o día seguinte 4 días, e avisaron, me subín aquí, pues, cando subín darlle o pésame a familia. E xusto, hasta subín despois da misa que fan aí, o rosario, non sei como. E xusto cando entrei ao tanatorio, estaba o Julio no altar. Un pouco aquí dentro, non só. Isto que te quedas 10 minutos dentro das historias e cando sales, fun a co do fillo, e cando me di conta de buscarlo non estaba, mandou un mensaxe a Bome que, tipo, vémonos mañá por despois no funeral, xa, non quero que estou coas crianças, e non... E tú xa non ibas ao funeral? Non iba ao funeral, e despois, entre voltas e voltas, non o vin, vino o día de Reis, que estábamos coa cabalgata cos críos, pero como estábamos cada un cos seus grupos distintos, sabes, pois tiñamos que seguir, ou senón dividías o tema. E nada, vino, xusto que iba a chamarlo en decembro, que estaba dando uns cousas fora cando fai movidas de charreguera, que é o grupo das historias, que decía a prensa que Bárbara Paz que agrediran ao pai, como que me comentaban que ahora estaba, eu pasei por limpa veces, porque sempre íbamos tomar café de cando en vez, bueno, sempre, a mellor 2 ou 3 veces ao mes, cando que eu estaba na cidade, a ver, pagas un café e tal, pasamos por aí, pero pasei 2 ou 3 veces, pues estaban por ali, teño cerrado todo, creo que volve a andar na carretera, creo. Pero o camión dele? É que creo que a súa empresa, que vendeu unha empresa de Murcia, unha empresa de logística de Murcia, sabes? Que se movida aí e soltar a Esa Reguera atrás, porque él tiña varios roles. con Carmi Logística, tiña, ademais, a montar con Kiko, para fazer o servicio, non sei que se vían a Ponferrada, pero non sei como quedaron con ninguna delas, non sei que digamos, como sempre aquí a Reguera Trans, porque Carmi trataba de operaba algo desde aquí desde Lugo, pero operaba desde Coruña, sabes? Tenía algún convenio con Madrid, que iban a fletar un tren a Barcelona, sabes? Para eso despois claro, o tema, creo que houve unha operadora logística que comprara, creo que aceptar a Reguera, aceptar tamén este, claro. Foi unha operación que estuve aí escondida debaixo das carpetas no servicio público hasta que o rapaz chegaron. Porque se non entendo hasta certo punto, se foi así, hasta certo punto, pois, o menos confianza que teñas a ti, che queimas, porque agora que estamos facendo aí, te dicen, mira, mañá acaba de vender a empresa, se queres seguir e tal, o que tes que son isto, ou como que ver como contexto, gracias por darme traballo estes 10 anos, que se me dices que son mes antes, xa sei o que ter, non entendo. Entendes que a situación é a que é? Joder, a mí me dicen así, tío, a situación económica, hostia, eu supoño que ninguén prescindirá de xente, hostia, por amor ao arte, entendo. Pero gracias por contar conmigo e tal, a mellor entre que eso, que nesas datas, que isto está chegando a final de ano, está chegando forzado, isto xa pode fazer un viaxe mellor máis queimado que vivo de mí, saltas un así, pois non, mellor non se pula nada, entendo. Sí, o mellor moi fácil. Pero vamos, xa chegamos, non falei dele. Non falei delo con el para nada. Isto de aquí a auga, todo palo, non? Eh? Sí,
No, caray. No. Sigue. Venga, hacia adelante, Javi Ray, pide. Varela, pide, vamos. Mano, abre. Poco a poco, Pedroso, Mario. ¡Vamos! Ahí está. ¡Fuerte! ¡Solo! Mario, poco a poco, Julio. Mario, tira, tira. Hay que llegar, Iván, Dani, hay que llegar. Bajo. ¡Silva! ¡Eso es! Mario. Hay que llegar, Javi Ray, vamos,